Seguimos no Faladoiro xe na compañía de Rafa Cuíña, de María Bastide, de Virgilio Costas, que na publicidade non perdían un momento en seguir debatendo neste caso sobre as preferentes. Non podemos volver sobre ese asunto. Eu quería rescatar o anterior. Quedamos falando do PSDG. Quería pedirvos unha reflexión comparando a situación e o debate que se está a producir no seo do socialismo galego ca situación do Bloque Nacionalista Galego, que ven de celebrar a asamblea pasada fin de semana, de nomear nova executiva, novo líder, afinar nova estrategia, e ca situación do PPDG, que está a celebrar os seus congresos provinciais. Así que pido-vos unha comparación. Se queres falar de Compromiso por Galicia, tamén te deixo, Rafa, se ti queres moi brevemente. Sabes que eu sou moi respetuoso e non fago esas cousas. Pero unha comparación entre as tres forzas. A ver, hoxe non entramos en a que temos pouquiño tempo e hai que falar de Chipre tamén. A ver, Rafa, que se che ocorre? O Partido Popular este fin de semana marca un pouco unha vez máis a pauta do que quere ser na provincia de Pontevedra, que é o seu referente, que é Rafael Louzán. Que a reelección de Louzán. Partido Popular e igual... Auguras ti movimento cos afectados polas preferentes, non? Bueno, e non auguro eu, están dicindo claramente polas redes sociais, para mí o Partido Popular da provincia de Pontevedra é igual a figura de Rafael Louzán. Con todo o respeto, porque é votado polo 90% do plenario normalmente, non? O resto do partido, pois eu creo que é unha balsa de aceite, ou eso parece, a pesares de cousiñas puntuais que hai por detrás, sobre todo na provincia de Ourense, por moito que queiran falar de consensos e acordos, por cousas que un sabe, por circunstancias da vida. Despois, o Partido Socialista, pois eu volvo a decir que está unha situación moi complicada dentro dunha ola moi negativa que hai agora mesmo para o Partido Socialista, porque a crise ven de Madrid. Eu creo que mentre en Madrid non cambia a situación do Partido Socialista, va a ser moi complicado que cambie en Galicia, así como si é certo que gracias á victoria de Alberto Núñez Feijóo a ola foi positiva para Mariano Rajoy posteriormente. E o tema do BNG, pois eu creo que hai que agardar datas. Eu creo que Vence entrou con Bopé, con unha excelente atitude, disposto a falar con todos os partidos que teñan centros de decisións en este país. A mí parece unha postura moi correcta. Eu teño o máximo respeto intelectual por Vence, e aprecio incluso persoal, e veremos ata que punto non é un simple monicreque, que eu creo que non vai ser pola súa personalidade, unha vez máis da UPG, que como lle pasou a outros destacados líderes dese partido. Bueno, como sempre moi ben resumido e sempre con concisión. A ver, Virgilio e María, a ver, facendo que poidades, que xa sei que vos pido moito. Por cal empezas, a ver? Para acabar unha cosa que me quedou pendiente de antes, e como resumen, é dicir, que eu non milito en ningún partido, si me preocupa como os partidos se xestionan, porque ao fin e a cabo son os representantes dos partidos que nos van a gobernar, e na medida en que cada un deles o faga con procesos o máis democráticos posible, por min será celebrado. O que tú dicías do PP, están a celebrar os congresos, o sea, porque son de celebración, non? Porque, bueno, todos os que levan celebrado ata agora, pois, eso, os mesmos presidentes, non hai cambio á vista, e, bueno, unanimidades, e, en fin, aquela máxima de que o poder desgasta, sobre todo a que non o ten, non? E neste caso, bueno, parece que o PP lleva... Hasta Kim Jong-un estaría encantado con ese tipo de procedimento. O sea, vaille moi ben, non hai discusión, creo que Rafa Louzán vai ser elixido nesta fin de semana, e, decir... Entón, por que non hai outro candidato? É dicir, cas velas cheas e surcando nos mares, o sea, non hai problema. No caso do PSOE, pois teñen a crisis, creo que hai crisis de credibilidade e de liderato, que eu creo que tamén están vinculadas, porque tamén se non hai un liderato claro que poida construir unha alternativa non poden, e, bueno, está nese proceso, a ver se agora con primarias, secundarias ou caucus ou que sexa, se aclaran e dan un paso ao frente ou non. E no caso do BNG eu creo que elixiron unha persoa que eu creo que pode ser un constructor de consensos dentro do nacionalismo. Non vai ter doado, eso. Na medida do éxito vai a ser, pois, como ben decía Rafa, na medida que sexa capaz de ter criterio propio ao marxe da UPG, e sobre todo un núcleo duro da UPG, non? Que eu creo que foi o que levou o BNG á división e ao desastre electoral que conseguiu. E que algún puxeron na executiva precisamente para controlalo, como é o caso do señor Lobeira ou da señora Monse Prado. Eu no caso de Vence teño maior respeto intelectual, creo que é un magnífico profesor de económicas, un magnífico economista e con ideas moi claras, e
E, bueno, hai que ver na medida que hai que darlle tempo e ver que se gañe... Non sei hasta que punto se pode permitir estar a media xornada, porque el dixo que non tiña pensado deixar a universidade, non? Iso outras cousas complicadas. Iso vai ser complicado. Sí. A ver, María, que quere decir algo tamén, María. No, o primeiro que quero dicir é que non sei en que momento da pregunta de o Congreso do BNG e o proceso de elección de líder do PSDG, en que parte me perdín da opinión sobre o PP, porque non entendo que fai o PP mesturado nesta tal, non? Sei que pido eu opinión precisamente por contrastar ambas as dúas situacións. Pero entón non falamos de Louzán e falamos de Baltar, tendremos que falar do Congreso que realixiou Alberto Núñez Feijóo con unanimidade completa e absoluta. Quédanos lonxe. Pero a comparación xusta é esa. Nas tertulias hai xente que fai preguntas e as que responde. A moderadora dixo que vai celebrar os congresos. Aí penso que a situación está moi clara. Por un lado hai unha unanimidade e unidade completa e absoluta, esa é a imaxe real e a imaxe que se transmite. O Partido Socialista, pois, efectivamente, ten un proceso polo menos complicado, non? Porque terán que elaborar ese regulamento, terán que explicar a militancia, pero, bueno, está en marcha tamén en canto ao proceso de renovación do BNG ou a nova executiva. Home, pois eu non soy tan optimista como vos dous, non? Nin pola distancia da UPG, nin por nada parecido. Decir, para min, un partido que no marco da súa asamblea un das grandes manifestacións, pois é un saludo moi especial e moi agarimoso ao señor Otegi, pois xa me di bastante de cal va ser a súa trayectoria, non? Eu non compartindo eso, podo dicir que é lexítimo. Só digo que, dende logo, en distancia coa UPG e distancia coa radicalidade non marca. Eso é o único que dixen. Por suposto, comparto, falando, ademais, con bo coñecemento, non tanto a vosa admiración, pero si o respeto máximo por o señor Vence como profesional, e tamén me dixen iso é unánime, non parece, dá sensación, home, evidentemente, un catedrático de universidade ten unha trayectoria, os seus artículos, pois, bueno, podes estar máis ou menos de acordo, pero obviamente sabe do que fala, e o talante que parece que ten tamén, non? É unha persoa fondamente coherente, eu penso que eso está fora de toda dúbida, non? Ademais é un bo comunicador, eso tamén é certo en clase, como docente. Algún día darse unha suxestión, Rafa. Pero, bueno, si é certo tamén, non? Na mesma liña destas dúbidas que me plantexa, e hai enlazo co que dicía o señor Cuíña, que tamén o que é a esperanza no futuro, a viabilidade, a progresión do BNG, pois xa, cando un líder non sube e di, vou a dedicarme a isto, pero, ollo, só a tempo parcial, isto outra vez, como de antes, non? Aquí só a puntita. Eu na cátedra, eu na comodidade do funcionariado, e cando teña un ratiño, pois entón, si, a tempo parcial, dedícame a ver. Tamén o fai o señor Feijóo, eso. María, a mitad do tempo dedica a facer promoción para Madrid. De María Dolores de Cospedal, é dicir, que non vivir da política, non? É dicir, vivir da Pero evidentemente a posición do Partido Popular, o tempo que ten detrás, a estabilidade, a unidade, a trayectoria, pois non é ni parecida a un BNG que foi pouco menos que a pique, e o que necesita é crecer, posicionarse e relanzarse, non? E logo xa os guiños, non? Bueno, si, agora a nova, agora compromiso, agora a unidade, agora nos vamos, agora tal. Pois, hombre, a verdade non é absolutamente lexítimo eso. A mí pareceme lexítimo que... Pero que non dubido de legitimidade, é que non dubido ninguna legitimidade. No, pero vou dicir que a mí pareceme... Me pode parecer mellor ou peor que se saúde expresamente a un señor como Otegi, por chamarlle algo. Me pode parecer máis ou menos que aplaudan coas orellas a Sortu posicionada, Bildu posicionados e presentes no Congreso. Me pode parecer mellor ou peor, pero eu non saco legitimidade a nada, Rafa. É a súa decisión, e volvo a decir que isto... É máis, para min, ata lexítimo, que ao mellor ti mo explicas. Non, eu vi un outro día unha foto no vosso xornal, en el Correo Galego, de repente veo, e digo, pois anda que están estes unidos, é dicir, tocan o himno de Galicia. E pareceme moi ben, o podo entender que uns levanten o brazo e que outros non o levanten. Agora ben, cando empezo... O puño, si, o brazo e o puño. O brazo e o puño, non. Dos do brazo coñeces máis, faime caso. O brazo e o puño. As dúas cousas, porque é difícil levantar o puño sen levantar o brazo. Pero bueno, cando uns levantan o dereito, os outros esquerdo, outros cruzan, e demais, digo, aquí hai
un grigái de moito cuidado. Perdón, con todo cariño, non quería que ti tiveses esas carencias de coñecemento ideolóxico. Pois o dereito, o esquerdo en función de seres comunista ou socialista, é tan fácil como eso. É tan fácil como eso. Eu tampouco sabía, bueno, claro, hombre, pero... O dereito que o comunismo socialista. Pero, perdona, pero leva... O sea, que os socialistas levantan o brazo dereito, son os comunistas levantan o brazo dereito, os socialistas o esquerdo. Eso non te recorda nada, non? A ver, o brazo ou o puño, Rafa? O puño. É que Virgilio, date conta que estaba mirando para ti, por eso deixo do brazo. Logo tomades un viño e xa aclarades todo isto. A ver, Virgilio. No, é dicir, eu só facelle un matiz a María que Dolores de Cospedal pode presidir o partido en Castilla-La Mancha, ser secretaria xeral do partido. Se organiza moi ben, Espérate que acabe. E presidir a Xunta de Comunidade de Castela-La Mancha. E, claro, como ela di, aparte, os diputados non deben de cobrar. Eu creo que Vence, nese caso, fai o correcto, que viviu do seu traballo na universidade e logo... No, eso é o que mellor me parece de todo, pero mira, ti para non militar nun partido político das moita caña ao Partido Popular, non? Non, a mí gustame este tema da señora Cospedal, de que non cobremos diputados... A mí me gusta moito meterme co goberno. Esa demagoxa que non cobremos... Co poder establecido. Esa demagoxa que non cobremos diputados precisamente para que só as elites podan acceder á política, o que se pretende. O que se pretende. No, pero me refiro que a postura do señor Vence me parece moi acertada. E o señor Núñez Feijóo tamén dedica a mitad do tempo, e fará mellor ou peor, non me voy a meter con él neste caso, a presidir a Xunta de Galicia e outra mitad do tempo a facer promoción para marchar a Madrid. Me parece moi lexítimo tamén. Eu non o vexo así, pero bueno. Claro, pero que si o vexes, que ao mellor te levanche un pouco das orellas. A ver, nese caso será do a ver, que temos pouco máis de 5 minutos e un último tema. Bueno, así dicía Paula Prado que con Pachi Vázquez Galicia sería Chipre. Nos temos que falar, ainda que sexa moi brevemente, da situación no país mediterráneo e dese plan de rescate que aprobaba o Eurogrupo e rexeitaba o Parlamento chipriota, basicamente, fundamentalmente por esa taxa aos depósitos bancarios que nos escandalizou a todos, supoño, na mesa. Bueno, que reflexión facedes do que está a pasar ali e de se credes que pode haber perigo de contagio, que din que non, vamos. Eu creo que, bueno, de feito, os mercados financieros non están reaccionando, polo menos contra España, polas subastas de débeda que non houve grandes problemas, pero sí que eu creo que pasa a ser xa a categoría de lenda urbana eso de que os depósitos de ata 100.000 euros que sexan sagrados, porque estamos vendo que si pretendían meterlles man, o que pasa que o Parlamento chipriota pois non accedeu a este rescate. Parece ser que están os ministros de Finanzas e o presidente do goberno chipriota buscando apoio precisamente por outro lado, cara a Rusia, pero eu creo que a situación de Chipre é moi complicada. Parece ser que a exposición á banca dos bancos españois a Chipre non chega aos 40 millóns de euros, polo tanto non é especialmente importante, pero teñamos en conta un dato moi importante, que o rescate de Chipre é unha cifra moi semellante a que foi o rescate, por exemplo, de Nova Caixa Galicia, non? Estamos falando en eses parámetros cuantitativos. En todo caso, esa taxa suporía cruzar unha liña vermella que, desde logo, non pensamos en ningún momento que se fuera a cruzar. Eso sería un risco gravísimo para a fuga de depósitos precisamente en economías tan importantes como a italiana ou a española, que están en serias dificultades agora mesmo, e que vendo o que pode pasar en Chipre con eses depósitos, pois que poida pasar aquí. Eso dá lugar a fuga de capitais, non? Xa sabemos que no Estado español miles e miles de millóns de euros xa marcharon de aquí precisamente por este tipo de cuestións. Un experimento un pouco sensato, vamos, non? E sobre todo decir primeiro, perdona, remato xa, decir, non, vai ser hasta 100.000 euros, despois só os de 20.000, o sea, cambiando en cuestión de poucas horas de criterio, que non dá moita seguridade eso, non é serio. Efectivamente, improvisando. Eu he visto esas propostas que logo deron marcha atrás, que saen da Troika, me pregunto se hai vida inteligente aí, non? Porque, en fin, é dicir, o mensaxe que mandan é... É que hai, precisamente eso. Pero é lamentable, excesivamente inteligente. Digo, inteligencia ao servicio da sociedade, non ao servicio dos intereses dos poucos, non? Radez, parece que moita non hai, visto xa, o último caso xa afecta directamente a Christine Lagarde, a directora do Fondo Monetario Internacional, que está investigando. É unha tradición no Fondo Monetario Internacional. Sí, parece que sí, non? A investigación é por algo que ocurriu mentres ela era ministra de Economía. Un currículum intachable, polo que se ve. Veremos. Presunción de inocencia. E despois, o problema é que mandaban un mensaxe de que iso podía pasar en Italia, en España ou en calquer outro país. Bueno, eu creo que iso é unha barbaridade, non? E, bueno, depois,
ben é certo que en España eu creo que o risco xa non sería tan elevado, non? Porque eu creo que todos que teñen máis de 100.000 euros sosteñen fora de España, non? Porque, como decía Rafa, a fuga de capitales nos últimos anos, e isto non é culpa do goberno, é culpa dos que evaden os seus cartos, é dicir, eu creo que hubo unha gran evasión e iso é grave porque está descapitalizado o país, primeiro con os recursos humanos que a emigración e despois encima coa descapitalización dos recursos financeiros. A ver, María Bastida. Bueno, eu penso que, a ver, a situación de Chipre é moi particular, non? É unha economía, pois, unha explosión, ou está moi exposta en termos financeiros. Entón, ben, unha situación, ademais, de moi pouca comparación en outros países da zona euro, non? Dito isto, a medida non só comporta o que decides, sino que penso que tamén é un atentado tan grave contra a propiedade privada que eu non sei a quen se lle pode ocurrir. A medida, perdón, caldelas, porque como hubo varias en 24 horas... Me dá exactamente igual. Non había moita diferenza, en todo caso. Pretender que os impositores ou os aforradores paguen algo que se les exixe, me parece a metade do rescate. Si, curiosamente, a mesma cifra que se lle debe, o que lle debe a economía chipriota á banca alemana. 5.800 millóns. Curiosamente a mesma cifra. Entón, aí enlazo co outro, que son dúas opinións que xa non son mías, pero voume permitir facer de portavoz. Alguén onte dicía que a señora Merkel está nun proceso electoral e que se non se quita do medio hai que quitala. É dicir, penso que se están tomando, que probablemente esta decisión ten mellor encaixe, non? Na campaña electoral, nos intereses particulares da señora Merkel que no seo da Unión Europea. Eso por un lado. Por outro lado, isto xa empeza a parecer a un sistema, isto falaba hoxe con un compañeiro da facultade, a un sistema que a democracia europea é con PIB ponderado. É dicir, aquí neste país, pois o voto do señor Botín vale exactamente o mesmo que o do seu chofer, que é o que ten que ser e que ten que pasar. En Europa, o voto do señor Botín valería 5, 6, 7 veces o do seu chofer, porque isto é PIB ponderado. Quen está mandando en Europa? Entón, xa non me meto coa improvisación, coas rectificacións, con todo ese tipo de tal. Penso que é un erro en Chipre, en Finlandia, en Ucrania, onde se quera ver. Penso que as rectificacións, aínda que digo, bueno, pues menos mal que rectifican, esas rectificacións non lle fan ningún favor á Unión Europea. Finalmente, o que sí quero poner sobre a mesa, deixar como xa última intervención, é que calquera mensaxe que pretenda augurar contaxio, fugas, etcétera, tal, se abre unha espita, non sei quanto, creo que é unha completa e absoluta irresponsabilidade. Basada en feitos reais. Unha completa irresponsabilidade basada en feitos reais. Sí, e quero decir que non é comparable. Por eso empecé pola exposición da economía e pola base, o que non é normal é un país que ten 10 veces o seu PIB en depósitos financeiros. Eso non é normal. Diches unha das claves que eu comparto, por certo, sorprendentemente, que é que efectivamente a señora Merkel está en campaña electoral. Entón, en esta campaña electoral, precisamente, dentro de unha campaña electoral lóxicamente interna, pois ten que ter determinadas posicións porque o mellor o seu electorado non entende outras, pois, de salvar a economías como a española ou a outros niveis a economía chipriota, pero tamén pode ser que esperemos que a señora Merkel faga como o señor Rajoy, que na campaña electoral está dicindo unha serie de cousas que logo efectivamente non vai a cumprir. Non me dá tempo entrar, non me dá tempo entrar. A señora Merkel, o que hai que recordarle... Creo que o que estou dicindo non é mentira. Non, pero o mellor a señora Merkel... Pero quererían entrar pola fina mesa. O mellor o que hai que recordarle é cantas veces xa non España, os países do sur, Europa, senón todo o mundo axudou a reconstruir e levantar a Alemania. A ver, Virgilio, que pechas ti? Como todo o que eu digo. Tamén empezou antes coas reformas estruturais, hai que decirlo. Parafraseando a Gary Lineker, que decía que o fútbol era un deporte moi bonito cando xogaban 11 contra 11 sempre gañábamos os alemás. A política europea é moi divertida porque xogan 27 países, pero sempre gaña a banca alemana. E aquí, pois, o que está... A señora Merkel é a banca alemana, e non só porque este... O problema non é que este en eleccións, o problema é que era de moral calvinista, é dicir, que se cree que
toda a vida ten que ser un valle de lágrimas donde hai todo con sacrificio, austeridade e pasalo moi mal para gañar a gloria noutro mundo, dicir, e con esa o seu que son de mentalidade hedonista, eu o que espero é que non se xa, que non lle permitan tan e iso parece que e sempre gana a banca alemana. Aquí se están blindando as inversións que fixo, as inversións especulativas da banca alemana se están blindando e nós estamos facendo o indio. O dato que deixou María é absolutamente certo. O indio no sentido de... Virgilio, o dato que deu María é absolutamente certo. Cando o necesitou, despois da reunificación alemana a principios dos 90, quen tirou do carro precisamente foron as economías do sur de Europa, algunhas delas. Bueno, pois veremos en que queda ese asunto, xa comentaremos aquí na mesa, o xa deixémolo aquí, imos xa fora de tempo. Bueno, como sempre estivo moi ben, e os tres funcionades moi ben na mesa. Moitísimas grazas a María, a Virgilio e a Rafa. Facía 3 semanas creo que non vos vía, pero vos botaba de menos, que os saibades. Bueno, a todos, moitas grazas por seguirnos. Mañá máis, como sempre, analizando a actualidade que deixa o día.